Es defender os dereitos dos veciños da Pobra frente á presión do Conde de Lemos. Son eses que, na súa medida, contribuíron a ser o que somos e forxaron a esencia do noso pobo. Porque este, o inconformismo, é para min a característica que mellor define a un guímbaro. Sempre digo, e vou rematando xa, que cando un superior, seixe teu pai, seixe teu jefe, seixe teu mestre, dixe, isto é así ou isto é asado, ou isto hai que fazer así ou hai que fazer de outra maneira, seguramente, a segunda resposta, nun 80% vai ser certo, ok, ten razón. Pero sempre, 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 a primeira resposta dun bon guímbaro será por qué. Guímbaros e guímbaros, moitas gracias. Ese tema. E por certo, dice tal Miguel de Cervantes, que parece que despreciades, é certo que foi un gran soldado lutando contra os infiéis. E é moi hábil escribindo ca pluma e algún día a historia o a poñer no sitio que merece. Pero que vos... Conde Temple, hoxe meu abrollón, escoitamos a súa verba respetuosamente. E créame, non foi doado. Soportamos pagar impostos abusivos durante décadas. Baleirounos a xarca e a despensa. Levounos o liño fiado ano tras ano. Pero hoxe foi demasiado longe. O tratarnos deste xeito, para nós vai ser sempre un mal home, ruín e despreciable. ¡Sangrado! Saiba vostede que este pobo onde xa máis se vai deixar a traballar por ninguén. O pobo guímaro ten dignidade, señor Conde. E co seu desprezo e coa súa actitude arrogante, coido que non nos deixa outra saída máis que a revolta. Pero unha vez máis serán os guímaros e guímaras que nos decidan. Guímaros, hoxe temos que tomar unha decisión moi importante. Quizáves histórica, e nada mellor que neste bello campo da feira, a beira do río de Rubín. Decidide, os que queirades pagarlle ao Conde de Lemos o que pide, os que queirades sometervos ao poder, aínda que sexa injusto, manifestade ahora, manifestade aniñándovos como as pizzas chocosas. Xa vexo que non hai ninguén deste parecer e alégrame ver. Por outra banda, os que queirades ir á revolta e loitar por a dignidade dos guímaros, erguede as mans! Erguede as mans! Cans e labregos, collede o primeiro que teñades a man, que imos a loitar polo ben máis preciado que ten este pobo. ¡A liberdade! ¡Liberdade!